boas noites. Calculei ben o tempo, 9:30 en punto, acabou a conta atrás, o sea que perfecto. Ben, como sabedes, hoxe veño a falarvos das comisións de saúde, das comisións de conciliación. Entón, vou-vos explicar, antes de poñerme o choio, como vai ir este directo, vale? En primeiro lugar, vou-vos facer así unha introdución un pouco teórica, que prometo que vai ser o máis rápida posible, porque as cousas teóricas normalmente non gustan moito, pero teño que explicar algunha cousa, porque senón despois vai ser complicado que me sigades. Entón, despois desas cousas teóricas que primeiro farei, pois non sei, ou das comisións de saúde ou das de conciliación, non sei de cal das dúas, según a orde que me aparezan aquí os documentos, pois farei. Despois diso, farei en directo unha simulación explicando cousas e dando algún consello desde o meu punto de vista sobre a petición. Farei simulación de petición de comisión de conciliación, como dá igual a tipo 1 que é 2 que é 3, pois farei unha. Despois farei de comisión de saúde propia e de comisión de saúde por un familiar dun docente. Parece moitas cousas e parece que vou estar aquí ata 1 da mañá, pero non é a miña intención nin que dure isto como duran os directos de oposicións de 2 horas. Espero acabar bastante antes, porque xa digo, o das comisións, unha vez que explique estas 4 cousas teóricas, na aplicación é rápido, é dicir, hoxe, para que vos fagades unha idea, en media hora fixen 3 traballando, entón espero ir bastante rápido, vale? Entón, despois, ao final do directo, sorteo este libro, vale, que me enviou a súa autora, Ne Barros, vale? Sobre identidade de xénero, moi recomendable para traballar na ESO e tamén en bacharelato, fácil de ler, é unha obra de teatro, ten unha actividade tamén relacionada co libro, así que a quen lle toque, ou se vos non vos toca e vos interesa o libro, xa vos digo, ten unha actividade organizada pola propia autora e pola editorial, e está moi ben, vale? Se queredes máis información sobre isto, pois xa vos conto noutro momento. Entón, máis cousas, para que o chat, estou vendo aí que María empezou a publicar tamén tutoriais para o profesorado de Madrid, alegrome moito por ti, María, dis aí que me gustase o vídeo, de momento gustoume que fixeses o vídeo porque non o vi, María, pero a iniciativa pareceme moi boa, por iso te felicitei e te aplaudín. Non me deu tempo a escribir moito máis porque iba a entrar eu agora aquí en directo, vale? Entón, iso, imos probar tamén unha cousa. Está por aí Alberto, vale, cojonudo, con perdón. En YouTube non se pode dicir tacos, senón despois bloquean o vídeo. Vale, está Alberto, pero aínda que este Alberto, se tedes algunha pregunta no chat, seguro que vai ir contestando, pero prefiro que fagamos unha cousa, que vai ser, esperad un momento que vou cambiar isto. O que prefiro que fagamos é que aquí no Discord, os que non esteades... Hola, Elena. Os que non esteades no Discord, vai aparecer dentro de pouco tempo por aí unha ligazón para unirse, ou senón esperado un momento que vos la copio no chat. Esta ligazón. Vale, entón, que non estea no chat e faga algunha pregunta e quere que lla conteste seguro, que se pase polo Discord, que vos poño agora no chat. A ver onde podo atopar eu aquí o chat, creo que por aquí me vai deixar. Vale, acabo de poñer aí a ligazón do Discord, vale? Entón, unidevos ao Discord e aquí nesta canle que estades vendo aquí de preguntas directos que alguén acaba de escribir, está aquí Alberto contestando, vale. Vouche borrar a publicación, Alberto. Non publiques nada, vale? Porque este momento, se xa non sabemos unirse ao directo cando está anunciado en 50.000 sitios, pois iso. Entón nada, aquí no Discord, nesta canle, deixade máis preguntas, porque o que vou facer vai ser as que non conteste aquí no directo, porque eu vou estar só a explicar cousas, non vou estar ao chat como habitualmente facemos, vale? Entón só vou estar para explicarvos cousas. Despois, ao final do directo, todas as preguntas que me vedes deixando por aquí, que xa vedes que hai unhas cantas, ireinas contestando. E se vexo que se fai moi tarde, o que vou facer vai ser en Twitch, mañá, ou os días que faiga falta en función das preguntas que haxa, pois seguireinas contestando todas sen ningún problema, vale?
Entón, que vos recomendo? Que veñades ao Discord, que preguntades aquí en vez de preguntar no chat, aínda que está Alberto, é algo seguro que a contestar, pero se hai moitas preguntas, pois eu vou pasar do chat para que me entendades. Entón, unha vez que deixades aquí a pregunta, se non a contesto hoxe, tede por seguro que mañá farei outro directo en Twitch nesta ocasión e aí contesto vos todo o que quede pendente, vale? En Twitch, nada, é ir aquí pulsades por aquí ou mellor aínda, aquí en redes sociais tedes todas as redes sociais, pulsades aquí en síguenos, xa vos leva como vedes directamente a canle de Twitch e despois pulsades aquí que me levo por outra pantalla, pulsades aquí en seguir, se non estades registrados en Twitch, registradesvos e xa está, e se non pois tampouco pasa nada, vale? Pero xa digo, no chat hoxe vaime ser imposible estar ao chat, eu vou estar a explicar as cousas e listo, vale? Entón, penso que non me queda de explicar nada máis. Xa digo, se tedes preguntas, mellor, por favor, aquí no Discord en preguntas directo, vale? Entón, vou empezar xa con esa parte un pouquiño máis teórica do principio. Vale, xa digo, vou pasar rápido por esta parte e vou contar só 4 cousas que teño que contar porque senón despois vai ser complicado explicar o resto. Pero despois, cando esteamos na aplicación, penso que xa vai ser bastante máis ameno. Bueno, eu penso que así vedes ben, non? Non fai falta que agrande máis, porque senón teño aquí que montar un Cristo para agrandar isto e penso que podedes ver igual ben, ou? Se tal decídeme, bueno, se non agrando, tampouco pasa nada. Será cuestión de facer isto e agora ocultar isto, xa está, nada, xa está, vale. Pois nada, a ver, as comisións de conciliación, como sabedes, hai nas de varios tipos, vale? Os tipos son estes que vedes aquí, tipo 1, tipo 2, tipo 3. Depende da idade que teñen os vosos fillos ou fillas, vale? Tedes que ter en conta, hai moita xente que se lía co de menor de 4, menor de 12, non sei canto. A ver, tedes que ter en conta que a 31 de decembro do ano anterior, é dicir, este ano 31 de decembro de 2020, tiñan menos de 4 anos. Menos de 4 anos, pois son 3, por exemplo, na de tipo 1. Menos de 6, na de tipo 2. Vale, menos de 6, pois son 5 a 31 de decembro de 2020. Entón, iso é o único que tens que ter en conta por o tema de idade. Agora preguntaba unha rapaza aquí en YouTube, noutro vídeo, das comisións tamén de conciliación, se con unha nena que ten agora 6 e outro que tiña 3 a 31 de decembro de 2020, pois podes pedir unha de tipo 1. Non tes dous fillos menores de 6, porque a 31 de decembro un xa tiña 6, pero tes un que a 31 de decembro tiña 3, pois podes pedir a de tipo 1, lóxicamente, vale? Iso con respecto ás idades. E despois tamén hai outra cousa que moita xente non sabe, sobre todo imagino que xente que empezou a traballar este ano. Se ides ter descendencia e vai ser antes de marzo do ano que ven, podedes pedir comisión tamén, tipo 1, porque só ides ter un fillo, pero podedes pedila, vale? Iso son as que se chaman, seguro que igual vos soa, o de comisión por embarazo a termo, vale? É dicir, a termo antes de marzo do ano que ven, vale? Entón tamén podedes pedir comisión se aínda non chegou o neno, pero está para chegar, vale? Iso con respecto ao da idade. Despois, outros requisitos, importante. Se tedes destino definitivo, tedes que ter ese centro de destino definitivo a máis de 60 km da vosa residencia, vale? Isto só é para profesorado con destino definitivo. Hai moita xente que se lía e pensa que é para profesorado con interinos. Non, só con destino definitivo, vale? Ademais, se estades nun deses centros que estades vendo aí, escolas de educación infantil, CEI, CRA, con xornada partida, non fai falta isto dos 60 km, para que me entendades, vale? Iso é só no caso de que o teñades a menos, podría despedilo tamén, vale? Despois, como hai que facer as peticións? Tamén eu penso que co que insistimos no Discord, que xa está tamén claro, non? O sea, primeiro tedes que pedir os centros que estean no radio de 20 km. Podedes facelo de varias maneiras. Se só queredes pedir os centros que están nese radio, podedes pedir pois, un centro, 2 ou 3, ou todos os dese radio. Que ocorre? Se facedes peticións que estean máis lonxe deses 20 km, aí é cando debedes incluir obrigatoriamente todos os que estean no radio dos 20 km. Hai excepcións, vale? As excepcións son as que vedes aí, vale? Papus, centros penitenciarios, esas non as tedes que pedir, non son obrigatorias dentro dos 20 km, se non queredes. E se queredes, pois pedídelas, tampouco pasa nada. Despois tamén
É importante que os que tedes destino definitivo que participarades no concurso de traslados para poder pedir a comisión e que vos la dean, e ademais que pidades na comisión para as mesmas localidades que xa pedistes no CXT, vale? Máis cousas, aquí o de que só un dos cónxuxes pode pedila, a non ser que sexa unha custodia compartida, que entón si que poden pedir os dous. E depois tamén moi importante o que aparece aí abaixo da dobre instancia. Se sodes interinos, sustitutos ou sustitutas, interinas, profesorado con destino provisional, o sea, que tedes praza pero que sodes provisionais, todas esas persoas tedes que facer tamén o CADP, porque se non vos dan na comisión van vos poder dar no CADP no caso de interinos e sustitutos e van vos dar seguro no caso de profesorado en expectativa, vale? Con respecto á documentación, a ver, aquí na Concilia a documentación é moi fácil, é dicir, simplemente é o libro de familia e nada máis. E encima, se xa as pedistes en anos anteriores, ides ver dentro dun pouquiño que é máis sinxelo aínda porque podemos autorizar que nos consulten todo. Volves a cousa un pouco máis complicada, pois, por exemplo, eu que sei, se necesitas, se tes a custodia compartida e podes pedila aos dous, pois sí que necesitarías copia da sentenza, pero bueno, estes son casos extraordinarios, digamos, que normalmente non hai moitos, entón aquí vou ir un pouco ao xeral, porque entón se me vou parando en cada caso, entón sí que votamos aquí hasta as 2 da mañá. E tampouco é plan que hoxe é mércores. Entón, nada, iso, despois a documentación tamén, se tedes un embarazo a termo, é dicir, se ainda vai o neno ou nena na barrigola, necesitades un informe médico, normalmente faino a matrona, é un certificado con que vai ao Coruño do Sergas de que tedes data probable de parto cando sexa, e que sexa antes de marzo do 21, pois xa vos vai valer. Iso sí, pedidille que vos lo faiga un pouco oficial, porque a min ocorreume cando eu me vi nesa situación que me deron un papel, un folio en branco, sen cruño, nen nada, coa asignatura, sí, o selo, pero non me valeu. Tiven que volver a pedir outro, porque ten que ser un pouco tema un pouco máis oficial, non? E despois aquí xa vos puxen abaixo que esta documentación só se presenta a primeira vez ou cando se produzan cambios. Hai xente que é moi desconfiada e presenta todo cada vez que a pide. Eu, desde o meu punto de vista, a día de hoxe non o vexo preciso, porque se a día de hoxe pasa que por calquera cousa perderon a tua documentación, pois no prazo de reclamación, pois súbellela. Pero, en principio, imos confiar un pouco na sede electrónica e que os documentos quedaran aí de outros anos, que non creo que haxa ningún tipo de problema, vale? Despois os prazos xa non vos vou falar, porque xa sabedes todos e todas que está en prazo, o sea que tampouco ten ningún misterio, vale? Entón, as comisións de conciliación xa está todo as cousas que debemos ter en conta despois para facer as peticións, vale? Nas comisións de saúde, aquí o de quen pode solicitala, pois pode solicitala casi todo o profesorado, non hai tampouco máis que explicar disto. Aquí tampouco, porque imos ver despois como se cobre unha comisión, como se entrega na sede, todo iso, sen problema ningún. Entón imos ao importante que é o tipo de a documentación que temos que entregar. Aquí hai que diferenciar, por un lado, entre a comisión de saúde cando é por nós mesmos ou cando é por un familiar. Cando é por nós mesmos non é necesario ter certificado de discapacidade, o sea, simplemente hai que ter informes médicos actualizados e nada máis. Se tes a maiores pois o grau de discapacidade, pois achego tamén, lóxicamente. Pero pódese pedir, que o que quero que entendades é que podemos pedir unha comisión de saúde se non temos grau de discapacidade. Se temos unha enfermidade moi grave pero non ten grau de discapacidade, pois podemos pedila igual, lóxicamente. Despois, as de saúde por un familiar do docente, aquí sí que hai un pouco máis de documentación, non? E incluso máis da que aparece aí. Xa vos conto despois. Pero teremos que entregar, lóxicamente, o libro de familia para demostrarmos o parentesco, o certificado de empadronamento colectivo. É moi importante estar empadronados colectivamente, porque é unha das cousas que máis miran, vale? Porque é a maneira de demostrar pois, que viven con vos e que precisan de vos. E despois a copia do grau de discapacidade, que aquí debe ser igual ou superior, xa o pon aí, ao 65%. Sí que é certo que hai veces que, en algún caso, teñen concedido comisións con graus menores, pero casos moi especiais e agora últimamente, desde que cambiou a orde, xa non tanto, para que me entendades, vale?
pero non deixades de pedir nunca unha comisión porque pensades que non vos van dar, vale? Ou porque vaiades asesorarvos a algún sitio e vos digan, no, mira, isto non che van dar. Bueno, é a tua opinión, pero igual resulta que quen avalía isto ten outra. Ainda que probablemente a persoa que vos aconsella o faga ben, pero eu presentaría igual, vamos, teño clarísimo. Despois, é importante tamén o da prioridade, que non vos contei nas de conciliación. As prioridades, primeiro, lóxicamente, teñen preferencia nas de concilias de tipo 3. Tipo 3, despois tipo 2 e despois tipo 1. É dicir, cantos máis fillos teñas, máis preferencia tes. E despois, con respecto ás comisións de saúde, tes máis preferencia na propia que na da familiar. E entre comisión de saúde e comisión de conciliación, ten moita máis preferencia a comisión de saúde porque as comisións de saúde saltan a todos os colectivos, vale? Se non entendes algo disto que estou dicindo no Discord, escribídemo e aclárvolo despois, vale? Se queredes poñedelo no chat, vale? Porque agora mesmo está o chat super tranquilo, nunca tal vin nun directo meu que este o chat tan tranquilo, o sea que estou encantado. Espero que sexa porque estades escribindo no Discord, que estaría tamén genial. Vale, requisitos, moitos, o sea, o mesmo para que me entendades que os da Concilia, a única diferenza é a kilometraxe, vale? É certo que os sindicatos o ano pasado, sobre todo, intentaron que a kilometraxe se igualara de comisións de saúde a Concilia, pero non conseguiron, non houve maneira, e entón aquí son 50 km nas de saúde, vale? Xa o vedes aí. Pero o resto vedes que é igual, vale? É dicir, o dos 50 km, se estades nun deses centros dos que falábamos antes, xa non se aplica tampouco. Despois hai que solicitar igual os do radio de 20 km e se pedides máis dos 20 km, pedir todos os de dentro do radio de 20, é dicir, exactamente o mesmo, vale? Tamén hai que ter participado no concurso de traslados, para que me entendades, o mesmo que dixen para as comisións de conciliación, vale para aquí, incluído o de presentar a dobre instancia, se sodes interinos, sustitutos ou tedes destino provisional ainda que teñades praza, vale? Xa estaría. Aquí quedanme os prazos, pero os prazos aquí tampouco teño nada que dicir. Vale, entón agora vou ao que a mí máis me gusta e o que me parece tamén máis interesante, que é entrar na propia aplicación, vale? Vou empezar polas de saúde, que son algo máis liosas, vale? Como xa sabedes seguramente, a páxina na que se cobre, por iso lle dixen a moita xente estes días nos directos de Twitch, dixenlle a xente que fose participar no CADP ou que teña que participar no CADP. Este ano sabedes, perdoademe este incisos que viñestes polas comisións, pero a xente que empezou, sabedes que este ano hai moita xente que está traballando por primeira vez. Esa xente non ten nin idea de que é o CADP, nin sabían que tiñan que cobrilo. Eu vexo porque vou polos centros habitualmente e doume conta de que a xente que o descoñece. Entón estes días nos directos de Twitch, pois dixenlle as persoas que se querían que pasou aquí? Dixenlles ás persoas que se querían estar neste directo, os que participan por primeira vez no CADP, que estivesen, porque vou dicir moitas cousas que se van a aplicar tamén ao CADP, vale? Entón nada, como digo, voume registrar aquí xa sabedes, o primeiro que hai que facer sempre nas aplicacións da Consellería ou en case todas é registrarse, non? Entón pulsamos aquí, vale? Eu, xa sabedes, son fan total da chave 365, así que chave 365 para dentro. Aquí xa sabedes, podes empregar chave 365, certificado digital ou o mesmo usuario da Xunta, vale? Pregunta Belén, non hai que pedir todo o radio de 50 km nas comisións de saúde se pides máis longe? Non é o radio de 50 km, son 20 como nas comisións, vale? O dos 50 km é para a xente que teña destino definitivo, igual que nas comisións de conciliación son 60 para quen teña destino definitivo. É dicir, se tes un destino definitivo a menos de 50 km, pois dificilmente che van dar unha comisión de saúde, e se o tes a menos de 60, dificilmente che van dar unha comisión de conciliación, vale? Volvolo a poñer aquí para que quede claro, vale? O sea, este requisito dos 50 km é para quen teña destino definitivo, non ten que ver co radio, Belén. Os radios son igual 20 km, igual que nas de conciliación, igualito, vale?
volvo aquí, vedes que xa estou registrado, non? Entón aquí en solicitudes, perdade que eu como teño dúas pantallas dou ya que non é, aquí en solicitudes, eu vedes, a vos, se entrades por primeira vez, non vos debería aparecer nada. A min apareceme todas estas porque estiven probando a ver se era como a sempre, se era todo igual que a sempre, vale? Belén, entendí mal, non te preocupes, que para iso estou eu, se te lías, pois explico as veces que faiga falta. Iso, a vos isto de aquí de arriba é probable que non vos apareza, vale? Que vos apareza todo en branco. Yolanda, sí, xa comentei o da idade, vale? E pídovos por favor que se queredes facer preguntas no chat, en vez de escribirme aquí no chat, as fagades no Discord, vale? Se non estades no Discord, tedes unha ligazón aí no chat un pouco máis para arriba, un comentario meu que pon aí https Discord, pulsades aí, vai vos levar directamente ao Discord, registrádevos no Discord que vos leva 2 minutos e deixádeme por favor as preguntas na canle do Discord, vale? Concretamente nesta canle de aquí onde xa vexo que efectivamente a xente está deixando preguntas, vale? A miña intención é que non escribades aquí no chat de YouTube e me deixedes aquí as preguntas porque quero contestalas todas. Se mas facedes aquí no chat de YouTube é imposible que as conteste todas porque entón teríamos aquí hasta as 2 da mañá. Entón, deixademas aquí no Discord e estas vou nas contestar, ben sexa hoxe ao final do directo que vou contestar preguntas as que me dea tempo e se non as contesto hoxe, as que queden todas, vale? Eu vou nas deixar todas aquí, pero as que queden sen contestar, mañá na canle de Twitch contestoas, vale? A canle de Twitch tamén podedes acceder aquí en redes sociais no Discord, vale? Está aquí. Pulsades aquí, xa ides a Twitch, xa seguidesme, e mañá xa vos contesto esas preguntas, vale? E se non estades no directo de mañá, os directos de Twitch quedan aí tamén varios días para que os poidades ver. Entón, nas vosa páxina do CADP non vos vai aparecer isto seguramente, vale? Se non fixestes ninguna instancia antes, vale? Antes de empezar, aquí, se aparecese algunha e queredes facer outra, e vedes que aquí non vos deixa poñer nada, é simplemente porque ides ter que cerrar esta instancia. As instancias cerranse enviando á sede electrónica. Se aquí vos pon, en vez de ver, modificar, e queredes facer outra non vos vai deixar. Entón, dadelle a modificar, validádela na sede electrónica, que non pasa nada por validar 50.000 na sede electrónica, porque a última que presentes é que che van ter en conta, vale? Entón, iso, unha vez aclarado isto, ides aquí a onde pon a vosa solicitude, escolledes xa automáticamente, o normal é que vos complete todo, vai lento, iso sí, este ano sí que me chamou a atención que vai lentísimo esta aplicación, non sei por qué, terán os servidores ao tope ou non sei que pasa. Vedes que a mí xa me puxo a especialidade e agora escollo o que quero presentar, vale? Vou facer en primeiro lugar pois o que é máis difícil, vale? Que é a saúde dun familiar do docente, vale? Entón pulso aí, espero uns segundos porque se non me deixa, e cando teña ben a aplicación ir, xa está. Agora pulsades aquí en comezar solicitude, vale? Vale. Aquí en primeiro lugar o que vos aparecen son os vosos datos persoais, vale? Se queredes modificalos, se vedes algo mal, podedes facelo entrando aquí, vale? Eu non o vou facer porque sería outro vídeo isto, vale? Pero normalmente os datos están ben, se hai algo mal, podedelo modificar entrando aquí. Despois vamos a aparecer os vosos datos profesionais. Aquí tampouco hai nada que cubrir, incluso estades a tempo de cambiar a modalidade da comisión, vale? Dereitos preferentes. Isto só cubre persoal suprimido e desplazado, é dicir, a maioría dos mortais non ides ter que cubrir isto do dereito preferente, entón deixadelo en branco, vale? Despois aquí apareceme isto que a vos se sodes interinos, sustitutos, pois probablemente non vos vai aparecer, probablemente non vos vai aparecer porque son as notas da oposición, vale? Antigüidade no corpo tampouco vos vai aparecer, antigüidade no centro, pero non pasa nada porque non apareza, vale? A vos, en cambio, vai vos aparecer unha cousa que a min non me aparece ao ter destino definitivo, vale? Que son as provincias. Unha das cousas importantes é que moita xente pregunta e que espero que agora, aclarando así en vivo en directo, quede super claro. Vamos a ver. Vos ides ter aquí tanto os provisionais, penso que tamén, como os interinos sustitutos, unha sección de provincias, vale? Tedes que pensar que se marcades calquera provincia das que aparecen aquí e as ordenades, estades pedindo todos, absolutamente todos, os centros e localidades desas provincias que marcades aquí, vale? Así que, se sodes de Lugo e só queredes pedir a comisión, que sería o máis razonable, en Lugo, pois hasta 1 hora de viaxe, máis ou menos,
pois non poñades nunca a provincia de Lugo, porque entón estades pedindo a Mariña Lucense e podemos pasar o que lle pasou un listo como a min, que acabei en comisión en Viveiro. Vale? O meu da comisión en Viveiro xa sabe moita xente, pero foi por outra cousa. No meu caso foi polas afíns, e agora vou coas afíns. As afíns aquí outra cousa, aquí cando vos marcades as provincias debaixo aparecen vos varias cousas, como excluo afíns e itinerantes da adxudicación por provincias. Iso significa que se marcades aí, vale, se marcades esas opcións, se chega a darse a situación de que vos adxudican polas provincias, porque non hai vacante nas vosas peticións, pero puxestes as provincias, significa que non vos van dar vacantes nin con afíns, nin con itinerantes, se as excluídes, vale? Despois, aquí, especialidades afíns. Aquí é barra libre. O sea, nas afíns podedes escoller absolutamente o que vos dea a verdadeira e absoluta gana. Vale? De todo o que aparece por aquí. Vedes que aparece incluso de distintos corpos. Vale? Por exemplo, eu que son de galego, eu son o xetor de afíns, o xetor de conciencia de afíns. Entón non teño posto nada, pero vos, se sodes interiores ou sustitutos e queredes ter algo máis de posibilidades de que vos dean, ted en conta que alguén que non pida afíns non lle van dar, xa sabe unha vacante con afíns, vale? É dicir, se un interino pide, non sei, o Ies Leiras Pulpeiro de galego con afín e eu pido o Ies Leiras Pulpeiro sen afín e a vacante sabe con afín, a mí non me van dar, porque non piden afín, vale? Entón, aquí podes poñer o que queirades. Son de galego, bueno, pois poño castelán e poño pois xeografía e historia e latín que se me daba ben no instituto, por exemplo, vale, o que sexa. Aquí xa digo, barra libre, non tedes que xustificar a formación para impartir as materias, ni nada de nada. Isto que estou contando é exactamente igual pro CADP, vale? Exactamente igual. Vamos a aparecer aquí as provincias, que a mí non me aparecen, pero vamos a aparecer a vos, e aquí vai vos aparecer igual o das afíns, vale? Xa vexo aí Alberto, moitas grazas, non foi Alberto, foi aí outra persoa, pero Alberto, se ti o dis tamén de vez en cando segues por aí, pois tamén xo agradezo. Por favor, as preguntas facedas no Discord, vale? Porque así quedan aí, contesto as seguro. As do chat é que non pode estar o chat e máis a explicar, porque entón darían as 1000 aquí, vale? E nada, unha vez que tedes todo isto, pulsades aquí abaixo en guardar. A aplicación garda, tarda un pouco, pero garda. Entón pasamos á pestana de peticións, vale? Lembro que estou coa Comisión de Saúde por familiar do docente, vale? Eu xa vedes que teño aquí algunha petición, vale? Como se fan as peticións? Pois primeiro por códigos, temos que buscar os códigos, vale? Onde vos recomendo buscar os códigos? Pois recomendo vos que vedes a miña páxina, que é profesoradogalicia.com, e aquí tedes esta sección de aquí que pon Centros Galicia, vale? Entón pulsades aquí, e agora vedes que nos aparece unha aplicación que precisamente o que fai é ordenar os centros en función da distancia de onde vivimos, vale? Entón eu, como estou no ordenador, se estuvese no móvil xa funciona coa localización do móvil, pero aquí o que vou facer é cambiar a localización e vou poñer a localización, por exemplo, máis ou menos aí en Lugo, vale? Podería introducir o enderezo directamente, pero acabo antes así, vale? Para cambiar a localización, fala que o ponteiro azul tamén pode estar, vale? En principio creo que xa estaría, vale? Entón agora, imaginadvos que eu quero a Comisión de Saúde pois en centros de Lugo e arredores, vale? Entón, desmarco isto porque só quero os de Lugo e vou aplicar os filtros e vou quitar, aquí nunca me acordo como era, Alberto, penso que era, se deixo por tempo era en coche, non? Penso que era, xa non me acordo, por tempo, veña, imos probar a ver, vale. Pois aquí tedes os centros que efectivamente me quedan pois a mí máis cerca da casa, vale? As Mercedes, o CE Santa María, o Ramón Falcón, vale. Imaginadvos que eu quero pedir pa, non sei, vou poñer un que non teña porque senón vai me dar problemas a aplicación. Imaginadvos que quero poñer vou poñer este de Meira, vale? Se queredes copiar o código de Meira para poñelo directamente na vosa petición do CADP, copiades aquí, vedes, aquí. Facedes clic aquí, xa está o código copiado. Imos aquí, control V ou pegar, e xa me pon aí un código, vale? Entón simplemente aquí selecciono o corpo polo que participo, a especialidade. Aquí o das linguas que non o expliquei,
quen teña un B2 ou C1 ou C2 dunha lingua estranxeira pode enviálo, por exemplo, de inglés. Enviádelo por correo persoal ou a través da electrónica a recursos humanos para que vos habiliten, solicitando que vos habiliten para prazas bilingües, vale? Se pedides prazas bilingües, optades a prazas bilingües. Hai moita xente que non ten o de inglés ou non quere poñer, entón non optan. Entón sería outra vantaxe se o tedes, vale? Eu no meu caso, como non teño, xa non me deixa. Non teño inglés, non me deixa marcar nada, vale? Tede tamén en conta, con respecto ás vacantes con bilingüismo, que non teríades que duplicalas. É dicir, se pedides un centro sen bilingüismo, teríades que duplicalo para pedilo con bilingüismo. E se o pedís con bilingüismo, non implica que o pidades en bilingüismo, vale? Explico vos isto porque no caso das afíns e itinerantes pasa ao contrario. Se ti pides unha vacante con afín, estás pedindo xa a vacante tamén sen afín. E se ti pides unha vacante itinerante, tamén estás pedindo primeiro a vacante sen itinerancia, vale? Non sei se entendedes isto, senón despois explícovolo sen problema ningún, vale? Vale. Vale, aquí eu vistes que antes seleccionei afíns, non? Entón, como seleccionei afíns, pois interesaríame que me deran esta vacante en Meira con afín, entón marco afín. Pero itinerante, por exemplo, non me interesa, vale? As afíns xa sabedes o que é, que xa o expliquei, e itinerantes serían cando compartes centros, vale? Compartirías dous centros. Entón non me interesa, entón deixo así, vale? Entón aquí teño que indicar que debo engadilo, pois eu quero engadilo ao final da lista, por exemplo. Entón marco aquí e aplico, vale? E agora vedes que aquí me aparece centro pendente de revisar, especialidade pendente de revisar, lingua pendente de revisar. É dicir, parece que estivese todo mal, non? Pois para que se poña todo ben, lembrade que o puxen ao final o código, sería este de aquí, doulle a guardar, e ao darlle a guardar xa ides ver, xa me puxo aquí que non hai erros, e ides ver que o último centro vai ser o que collín de Meira, vedelo, non? Pedregal de Irimia, de Meira, vale? E así é como se fan as peticións, vale? Coa axuda desa aplicación que vos ensinei, que é a que vos puxo aí Alberto, pois non ides ter ningún problema, ides acabar bastante rápido, que se colledes os códigos do outro sitio, que sería aquí. O outro sitio onde están os códigos é aquí en anexos, vale? Xa non vos vou ensinar porque é moito máis cómoda a aplicación, pero se alguén quere buscar aquí os códigos en anexos, pois sen problema ningún tamén, están aí. Vale, se queredes modificar, eliminar peticións que tedes aquí, vale, imaginadevos que eu arrepentíme do de Meira e quero quitalo, pois entón marco e para quitar, modificar, etc, etc, está aquí debaixo, xa non sería aquí arriba, aquí é para engadir, e aquí para quitar abaixo. Entón, pois a petición número 127 que é de Meira debe eliminarse, vale? Entón aplicas e vedes que xa desapareceu, xa non hai 127, vale? Así é como se piden os códigos. Isto, lóxicamente, é algo persoal, entón aquí cada un pois que pida en función do que queira. Iso sí, lembrado que expliquei ao principio, hai que pedir primeiro os que estean no radio dos 20 km, e despois, se facedes peticións a centros de máis de 20 km, podedes poñelos, ou non, podedes non, tedes que poñelos todos os do radio de 20 km obrigatoriamente, vale? Se só poñedes centros dos 20 km, como se poñedes un só, porque non estás pedindo de máis kilómetros dos 20. Vale. Paso entón xa ao seguinte, que é o de datos alegados, vale? Isto que ides ver aquí é o máis complicado que imos ver hoxe, vale? Porque xa vos digo, son as comisións de familiar do docente e son as que máis documentación teñen, vale? Obrigatoriamente ides ter que entregar sempre estas dúas, o anexo 2, que é o consentimento de consultar os datos do familiar, lóxico, non? E o informe actualizado dos doutores, lóxico tamén, que teña que ser actualizado cada ano, vale? Despois, con respecto a esta documentación toda que aparece por aquí a maiores, podedes autorizar para que vola consulten se xa presentastes comisión o ano pasado. Eu insisto, hai moita xente que non se fía, vale? Que non se fía e non... Ainda que a presentou o ano pasado, non me fío, prefiro volver a entregar todo. Pois fiádevos, que malo será que non teñan a documentación. E se non a tivesen, xa vos lo dirán, e no período de reclamacións, achegades a documentación. Eu, desde logo, se xa presentei, indicaría aquí su dirección xeral, aquí, bueno, claro, en función do procedimento pola que a entregaches, pois marcas un ou outro, e o ano no que a entregaches. Vale? Isto é porque cambiou
Isto debe ser é de 01A e B. Isto debe ser que che dá a posibilidade incluso de... Tería que comprobalo cos códigos na sede electrónica, pero penso que é que vale tamén se a entregaches por saúde propia, imagino que será. O A será propia ou B, pois a outra, supoño, a verdade que non o sei, vale? Pero bueno, se a entregastes, podedes aquí autorizar que vos consulten de outros anos, vale? E se non vos fiades disto, ou non sabedes aquí que o que me está pasando a min agora, non sei o que teño que escoller aquí porque teria que ir á sede electrónica a mirar, pois non te complicas, deixalo así como está e chegas na sede electrónica. Sería outra opción. Isto sempre marcado, independentemente de que marques aquí ou non, porque claro, tes que indicar o que vas a chegar, vale? Entón, achegades esta documentación despois na sede, que vos explico agora como é. A documentación xa vos la expliquei antes e non ten ninguna complicación, é dicir, libro de familia, certificado de empadronamento colectivo, importante que sexa colectivo, e a copia da resolución do 65% de discapacidade. Aquí dinos no caso de non ser expedida pola Xunta, porque se foi expedida pola Xunta xa vos la consultan automáticamente. Vale, pero bueno, hai xente que a quere achegar igual, vale? Entón, aquí tedes que poñer os datos do familiar, e se houvese algún representante, pois poñedelo por aquí abaixo, vale? Eu vou guardar a ver se me deixa seguir e me di que non hai ningún erro, senón teria que ver a ver, vale. Entón agora quedanos simplemente a validación, vale? Na validación, aquí é onde temos que descargar o anexo 2, descargades este anexo 2, cubrídelo que o cubra o familiar, vale? Este anexo 2 mándanvolo aquí ao buzón de informes. Pulsades aquí, abres o buzón de informes e aquí tedes o anexo que acabo de sacar ás 10, vale? E sería este. É moi sinxelo tamén, é dicir, é simplemente poñer aquí nome, apelidos, DNI e asinar, vale? E marcar aquí, e aquí non marcar nada porque senón o poñería este a consulta. E xa estaría. Vale, despois volvemos para atrás e temos que enviar á sede electrónica a nosa petición. Enviádela. Enviades a petición á sede. Menos mal que tarda un pouco ás veces, así pode ver. Agora pulsades aquí para ir á sede electrónica. Identificadesvos na sede electrónica se vos lo pide. Pode ser que xa esteades logueados na sede e xa non vos vai vos aparecer directamente isto, se xa estades logueados, vale? E aquí teríades que chegar toda a documentación que fomos vendo, vale? Aquí o anexo 2, aquí os informes médicos e o resto de documentación que en función do vosso caso teñades que chegar ou non, vale? Sería por aquí. Eu non vou achegar nada, pero imaginadevos que vos queredes achegar a maiores desta documentación que pon aí. Se lembrades, poñía antes que o certificado de discapacidade se non foi expedido pola Xunta, pero vos imaginadevos que o tedes expedido pola Xunta e que vos lo consultan automáticamente, pero que aínda así o queredes achegar, vale? Pois entón añadides aquí outro documento, poñedeslle pois certificado de discapacidade Xunta. Dades a agarrar e vedes que aquí xa tedes outra opción para engadir o que vos queirades, vale? Despois, eu non vou achegar aquí nada porque senón vou tardar máis, entón voulle dar así a continuar a ver se me deixa. Si que me deixa, vale? A vos apareceríanvos aquí, no que estades vendo agora, a mí só me aparece a solicitude. A vos apareceríanvos todos os documentos que acabades de achegar, vale? Despois só vos queda aquí pulsar en firmar e enviar, vai vos chegar un código ao móvil, metedes o código na pantalla que vos vai aparecer aquí e listo. Xa non teríades que facer nada máis porque xa estaría presentada a Comisión de Saúde, vale? Vou contestar esta de Elena, así aproveito e descanso un pouco antes de volver para atrás e poñerme ca de saúde propia. A ver, recomendarías ou desconsellerías pedir concilia por saúde docente alguén a tratamento crónico por ansiedade? Eu sempre digo o mesmo, pídea. Eu personalmente creo que non cha darían, pero pídea. Unha amiga está nesa situación e a mí non me parece moi boa idea que o faga. Eu penso que non lla van dar. E se está por ansiedade e tal, se lle vai crear máis ansiedade que non lla dean, pois non sei. Eu pediría, pero penso que non lle van dar, para que me entendas. Vale, pois agora pecho isto, volvo para atrás e vedes que me vai quedar aquí a instancia tamén, vale? Onde víades antes ao principio, aquí, vedes que agora teño que acabo de presentar agora, ás 17. Vale. Entón agora vou ca de saúde propia, vale? Volvo a escoller aquí. Agora sí que vou ir tamén máis rápido porque esta é máis sinxela e moitas cousas repetidas.
Isto xa sabedes que tarda un pouco en cargar. Eu penso que non deben pagar uns bons servidores estes da Xunta. Entón vou pedir a de propio docente. Propio docente. A ver se carga. Xa cargou, vale. Agora outro pouco. Vale, outra vez os nosos datos, se queredes modificalos, aquí, vale? O de antes, isto é exactamente o mesmo de antes, o mesmo de antes, o mesmo de antes, todo o mesmo de antes. Diferenza entre eu e vos. A vos aquí vamos a aparecer as provincias, os que sois interinos sustitutos, ou a quen lle aparezan, pode que lle aparezan as provincias, vale? E tamén pode haber xente que lle pase como a min que non lle aparezan. Eu entendo que os que somos os que temos definitivo que non nos aparece, será por iso polo que non tal. Porque realmente os definitivos se non lle dan a comisión volven para o seu centro. Entón non é necesario que nos deixen cubrir as provincias, porque non nos darían en ningún lado, volverías para o teu centro. Entón, as afíns o de antes, vale? Aquí o que vos queirades, podedes poñer as afíns que vos queirades, vale? Entón xa sigo para diante porque é exactamente igual. Se alguén chegou agora ao directo, ides ter que darlle un pouco para atrás porque xa fixen a petición de saúde de familiar, entón estou avanzando aquí rápido, vale? Peticións xa non me vou parar tampouco porque é exactamente o mesmo de antes, vale? Así que só nos quedan datos alegados, aquí cambia un pouco, tampouco moito porque aínda é mellor porque temos menos cousas, vale? Informe médico actualizado, iso sempre ten que ser informe médico actual deste ano, non vale o do ano pasado. Isto sí que hai que actualizalo sempre e chegalo na sede, vale? Despois, aquí, se tedes un certificado de discapacidade do grau que sexa que non fose pedido pola Xunta, podedes achegalo. Ou autorizar a consulta como fixamos antes, vale? Se foi concedida pola Xunta ao grau de discapacidade, podedes autorizar aquí que vos lo consulten. Marcades aquí, á esquerda, e máis aquí en sí, vale? E o DNI deixadelo como estaba para que vos lo consulten, vale? Xa estaría, guardar, para que nos garda os datos. Non vos olvidades tamén de darlle a guardar, que hai veces que se olvida de darse a guardar, e se faz algún cambio e non gardas, non cho hai tal. Pasamos xa a validación, e aquí vai ser exactamente o mesmo de antes, só que non nos aparece o anexo 2, porque non temos familiar o que nos cubra o anexo 2. Mentras carga, natividade, sí. Cun embarazo a termo en outubro deste ano podes coller conciliación? Sí, tipo 1. Se só tes un cativo, claro. Se estás embarazada e vas a dar a luz en outubro deste ano, sí que podes. Vale, xa está na sede e outra vez. Aquí vedes que nos vai aparecer, ollo aquí, para a xente que pida de saúde propia, porque aparecen as cousas que achegas cando é de familiar. Entón aquí, alguén por saúde propia, lóxicamente, o informe do médico actualizado, e se ten a discapacidade, pois que a achegue, e se queredes achegar a da Xunta porque non vos fiades de que vos la consulten, entón anexades aquí outro documento como fixen antes, vale? Ben, o de sempre, o de antes, xa non lle vou dar, vale? É continuar, e despois presentar e firmar, chega vos ao móvil mensaxe, e xa está presentada a comisión, vale? Así que volvemos e agora imos coa de conciliación, que non sei por que me dá que a maioría da xente está desesperando pola comisión de conciliación. Entón, pois, parome un pouco máis. A ver, profesores de ensino secundario... A ver se carga, aí está. Agora que me carga aquí. Laura Carballeira. A ver, volvo a insistir, vale? Por favor, deixádeme as preguntas no Discord, vale? No Discord. Antes de empezar con esta solicitude, volvo a lembralo, vale? As preguntas, por favor, deixádemas no Discord. Póñovos agora mesmo no chat ligazón para que vos unades ao Discord, vale? Está aquí isto. Teño un problema aquí. Non é tan problema, Non é tan problema. Vamos a ver. Naibook. Vale. Entón poñovos agora no chat a ligazón esta, vale? Aí vai po chat. A ligazón do Discord. Xa tedes agora mesmo no chat, vale? Entón, por favor, unidevos ao Discord e deixádesme a pregunta nesta canle de aquí, que xa vexo que a xente
está preguntando bastante, vale? Por que faigo isto de que me poñades as preguntas aquí no Discord? Polo simple feito de que agora ao final do directo vou nos contestar e as que queden pendentes, porque cando chegue unha hora, pois cortarei. Unha hora de directo non, cando sexa unha hora prudente cortarei o directo, o que me quede pendente resolvo mañá en Twitch, vale? E para ir a Twitch, unha vez que escribís aquí a pregunta, se non vos la contesto hoxe, pois podedela ver mañá en Twitch, e Twitch está aquí en redes sociais, pulsades aquí e xa vos leva directamente a Twitch. Seguídesme aí e contesto vos mañá as preguntas, vale? As que non dea tempo hoxe. Vale, entón volvo coa comisión. Vale. Entón, vale, aquí selecciono. Ahora vou seleccionar a tipo 2, pero ides ver que dá igual que seleccionar a tipo 1 que tipo 3 porque vai nos aparecer o mesmo. Selecciones a que selecciones, a aplicación vai ser a mesma. Entón vou dar a tipo 2 que digamos que é a intermedia, non? Comezamos a solicitude. Vale. Aquí o mesmo de antes, se queredes cambiar datos, o mesmo, isto é exactamente o mesmo. Todo o que expliquei para as de saúde das afíns e das provincias tamén se aplica aquí. Tede cuidado coas provincias, vou insistir unha vez máis. Se ordenades aquí as provincias, que a vos seguramente vos aparecen aquí as provincias, se vos aparecen, cuidado con ordealas, porque se as ordenades, se lle dades unha orde ás provincias, estades pedindo todos os centros e localidades desa provincia, vale? O sea que tede cuidado con iso. Afíns, podedes seleccionar as afíns que vos queirades, vale? Eu vou poñer agora só castelán, vale? Son de galego, pois poño castelán de afín. Aquí, xa digo, podedes coller incluso afíns de outros corpos, do que vos queirades, vale? Entón, gardamos para que nos garde os cambios. Lembrad de gardar os cambios se facedes cambios, porque senón tampouco vos los vai gardar. Ímonos a peticións. Peticións, xa expliquei anteriormente, aquí é exactamente o mesmo, non hai ningún cambio. Lembrado de poñer os centros dos 20 km, do radio dos 20 km primeiro, e se poñedes centros a máis de 20 km, tedes que poñer obrigatoriamente todos os de 20, e se poñedes só centros dun radio de 20, podedes poñer un, dous ou os que queirades, como se poñedes todos tamén do radio de 20. Vale. Datos alegados. Aquí na comisión, como vedes, sí que é bastante diferente ao que víamos antes nas de saúde, vale? Que nos estaban pedindo aquí? Por exemplo, esta rapaza que me preguntaba antes se podía presentar, se tes un neno en outubro, se podes presentar a comisión, sí. E terías que marcar, nese caso, aquí, vale? Terías que marcar aquí, embarazo simple, e aquí a data probable de parto, vale? Despois, se sodes un núcleo familiar composto por un único proxenitor, lembrade que podedes pedir a comisión, por exemplo, iso estaba aquí, vale? Por exemplo, por ser núcleos familiares dun único proxenitor, a de 1 podedes pedila ata menos de 8, vale? A de 2, que é a que estamos facendo, pois sería menos de 10, vale? Se sodes un único proxenitor. E isto demóstrase co padrón, así de fácil, vale? Entón, se estás nese caso, pois marcaríades aquí, se non, non, vale? Se a vosa parella é funcionario, xo pon aquí, non, datos da persoa cónxuxe ou parella só no caso de que o cónxuxe ou parella sexa persoa funcionario docente. Iso tedes que marcalo porque só unha das persoas proxenitoras poden pedir a comisión, vale? Entón marcaríades aquí e que escribides nome e apelidos, vale? Se pola contra os vosos fillos xa existen, xa naceron, entón non marcaríades aquí nada, nin aquí, vale? E cubriríades por aquí abaixo, vale? Simplemente nome, apelido, segundo apelido e DNI nin falta fai siquiera, vale? E a data de nacemento que sí que é importante. E como vedes, aparece xa dato do fillo 1, dato do fillo 2, dato do fillo 3, é dicir, como vos dixen antes, é o mesmo para a comisión de tipo 1 que para a 2 que para a de 3. A aplicación é exactamente a mesma. E despois aquí a documentación. Copia do libro de familia, informe médico no caso de que sexa un embarazo anterior a marzo do ano seguinte. E despois isto no caso de que teñades unha custodia compartida, porque así nese caso se os dous sodes docentes, pois podedes pedir aos dous, vale?
E, bueno, o resto de documentación, en función de se tedes que presentalo ou non, e sempre funciona igual. Se a ides a chegar na sede, deixádelo así como o teño eu, vale? Porque isto significa que vou a chegar na sede o libro de familia. E isto significa que vou a chegar na sede o informe médico de data probable de parto, vale? Pola contra, que moitísima xente vai estar neste caso, é o que vos recomendo facer. Se presentastes a comisión outro ano, pois indicades aquí, vale? O procedimento é o ano no que a entregastes, vale? É así de sinxelo. Deixademe borrar isto, porque senón non me vai deixar seguir. Entón marco así. Vale. E despois, os datos de consentimento expreso, deixado tamén marcado, porque así xa vos consultan directamente o certificado da residencia. Vale. E se tedes algunha destas situacións que pon aquí, pois tamén autorizade que a forrades de chegar na sede despois, vale? Despois gardades. E só queda validar. E unha vez validado, vai ser tamén outra vez exactamente igual que o que vimos nas anteriores comisións, vale? Lóxicamente vai aparecer para chegar unha documentación totalmente distinta. Xa ides ver agora. Imos á sede, xa imos directamente e aquí está, vale? Se tedes informe médico coa data probable porque é un embarazo a termo, achegádelo aquí. Libro de familia, achegádelo aquí. Vale? É así de simple como se pide unha comisión de saúde ou de conciliación, vale? Non hai máis. Entón, agora é cando vou ir ao Discord, levamos case unha hora de directo, así que imos ben. Eu penso, teño calculado estar ahora máis ou menos media hora para responder preguntas. Vou ir respondendo as que haxa no Discord. Fun así rápido porque penso que o que máis vos interesa é que vos responda as dúbidas, entón por iso veño aquí. Vale, hai moitas, non creo que me dé tempo a acabar hoxe, pero vou indo pouco a pouco, vale? Agora sí que agora vou estar atento ao chat, vale? Entón se queredes deixarme algo no chat sobre o que vou dicindo, pois, ou algunha puntualización ou algo que queredes que explique mellor, pois dicídeme, vale? Aí vedes hoxe o bot que teño, que non sei que lle pasa, que todo dá erros. Non entendo por qué, porque está todo ben configurado, pero non sei por que hoxe lle deu por dar erro ao bot. Bueno, non pasa nada, tanto ten. O voto que vos ia dicir é que había o sorteo, que iso creo que funciona. Despois, lembrade seguirme en Twitch, que faigo directos habitualmente en Twitch, vale? Simplemente descargades a aplicación no móvil Twitch, buscades despois Pablo Rodríguez Vila e xa tedes aí exemplos do que faigo en Twitch, que é resolver dúbidas, vale? E nada, moitas grazas tamén a Clara por unirse a Canle. Esa é outra das cousas que ia recordar o bot, que se queredes colaborar cos meus proxectos podes facelo de dúas maneiras, suscribíndovos a esta canle como acaba de facer Clara. Podes facelo tamén a través de Paypal, vale? Deixo vos todo iso agora por aquí antes de ir coas preguntas. Deixo volo aí no chat, vale? Aí está. E a outra cousa que vos iba a recordar o bot, pois é o do Discord, que tamén vos vou poñer eu agora, así estou facendo directamente de bot antes de respondervos as preguntas. Pero así tedes aí todo o que quería que virades. Imos aquí. Iso é o do Discord, para que quen queira facer preguntas que máis deixe no Discord, vale? E despois, por suposto, se vos está gustando o directo ou se vos gustan os vídeos da miña canle, deixade un me gusta neste vídeo e suscribidos á canle se aínda non vos suscribistes, que iso é gratis, e darlle no botón vermello que aparece aquí debaixo do vídeo que pon suscribirse, iso é gratis, o sea que podes darlle sen problema ningún. Quédame por aquí. Mando-vos tamén a ligazón de Twitch, que é o único que me queda, vale? Xa vos digo, o de Twitch hai bastante xente nos directos preguntando e, bueno, son bastante amenos, ademais son máis informais para que me entendades cos que faigo aquí en YouTube, e encima o de Twitch ten a ventaxe de que non hai retardo no chat. Aquí, por exemplo,
podemos ir uns 30 segundos tranquilamente a retardo, entón a conversa non flúe. En cambio en Twitch, sí, é moito máis, non hai lag ningún, non hai retraso, está moito mellor, vale? Entón xa vos deixei todas as ligazóns que vos iba a deixar o bot, xa vos lo fixen eu iso, xa vos aforrei traballiño. Entón, nada, vou empezar cas preguntas, como digo, xa empezo con esta aquí de Celtia, creo que é a primeira, non? Sí. Xa fixo o 17 de maio, Día das Letras. Hola Pablo, se debe solicitar para todas as listas de sustitución se, por exemplo, prefires traballar nunha delas? A ver, aquí tens que pensar que podedes pedir a comisión para as listas que vos queirades. Se estades en 5 listas, podedes pedirla para 5, para 2, para 1. Iso sí, ted en conta que se a pedides para 5 listas e despois vos dan a comisión por unha delas, pensade que renunciar vai ser moi complicado, porque estades pedindo unha comisión voluntariamente. Entón, dicirlle á Consellería que queredes renunciar a unha comisión axudicada no CADP, eu non vos vou dicir que non ides ter ningún problema e que vos van a adxudicar a renuncia sin ningún problema. Vale? Outra cousa é renunciar ao CADP. Renunciar ao CADP sí, pero renunciar a unha praza axudicada por comisión, coidado aí con iso, vale? Entón, xa digo, podes participar no CADP polas listas que vos queirades. Moitas grazas, Clara. Grazas a ti por unirte, que xa digo, o de unirse ben vedes que ten uns prezos totalmente simbólicos, porque o único que quero é que a xente que queira voluntariamente axude a pagar todas as cousas que eu estou pagando, porque, por exemplo, o Discord ten un custe, a páxina web que tedes ao vosso dispor tamén ten un custe, entón, bueno, se a xente colabora, pois mellor, e senón non pasa nada. De momento vou tirando. Vale, que máis pregunta por aquí Celtia? É mellor solicitar seleccionando centros ou concellos? Pois dá igual que selecciones centros ou localidades. O que si, se seleccionas localidades, xa seleccionas todos os centros desa localidade, entón aforras códigos, para que me entendas. É dicir, se poso o código da localidade de Lugo, do concello non, da localidade, vai por localidade, da localidade de Lugo, xa pides todos os centros de Lugo. Entón nun código estás pedindo igual 13 ou 14 centros. Entón, iso depende das peticións que queiras facer. Porque la gente pode preferir hacerlo con centros. Iso, non sei, dá igual. A ver, o rollo de centros e localidades, eu que sei, imagínate que és de Lugo e queres traballar primeiro no Ias Leiras Pulpeiro e despois no Sanxillao e depois dache igual en calquera dos outros de Lugo. Bueno, pois entón pos o código de centro do Leiras Pulpeiro, o código de centro do Sanxillao e pois o código de localidade de Lugo. Así aforras de poñer moitos máis códigos de todos os centros de Lugo. Pero é a única ventaxa que lle vexo, xa tampouco. A orde da adxudicación xa expliquei como influe se tes concilias tipo 3 con respecto a 1 e 2, é dicir, van por diante as concilias de tipo 3 sobre as de 2 e sobre as de 1. Se sacas a OPO e xa tes feita a comisión de conciliación, danche praza o primeiro ano nun dos centros. Se hai, a ver, se aprobades a oposición e erades interinos cando participastes na comisión, despois automáticamente xa vos cambian o colectivo de participación. Pero pola comisión daránche praza se a hai. Se non hai, non che van dar por comisión, pero vanche ter que dar destino porque aprobache a oposición, para que me entendas. Rosa Nieves Hermida Ramón. O ano pasado por embarazo solicitei a concilia en varias listas, vale. Na provisional concedéronme dunha lista, pero a miña sorpresa adjudicaron a integridade definitiva nunha praza de PT sen aplicar a concilia moi lonxe do meu domicilio. Que tiña que haber feito? Renunciar ao... Como teño que facer para que este ano me pase igual? Teño que volver a ler. O ano pasado tal, vale. Na provisional concedéronme nunha lista de PT. Vale. Vale, pois esta persoa o que tiña que ter feito na provisional é renunciar á lista de secundaria, porque así quedaría só na de PT. Iso sí, igual non lle daban na de PT, lle deron na de secundaria. Iso non... Habería que miralo, pero... Entón, que tiña que ter feito? Vos pensade que na provisional podedes renunciar, pero claro, se vos dan con comisión, pois vai ser difícil. Entón, é que non entendo moi ben, Rosa, non sei se andas por aí, pero se podes aclararme un pouco, porque está un pouco confuso o que me contas. Entón non che dou respondido ben. Na provisional concedéronme nunha lista de PT. Despois tendo en conta tamén a orde de colectivos.
Eu, neste caso, esta persoa o que tiña que facer é pedir a comisión só pola especialidade que quere que lle dean. E despois, na que non quere que lle dean a comisión, renunciar ao CADP. Renuncias ao CADP e xa non che van dar por esa lista. Arriscaste a participar só por unha, pero eu penso que é iso que se refire. Despois pensade tamén que hai unha orde de adxudicación que vai por códigos. Danche sempre o código máis baixo. Perdona, Pablo, pero a mí non me deja publicar mis dúdas en Discord. E outra persoa di que tampouco. Porque non vos deixa se está escribindo aquí mogollón de xente. Non deberíades ter ningún problema para escribir no Discord, Se vos unistes ben, se estades dentro do Discord, fixadevos que hai son e 30 e escribeu xente a 27, a 24, a 23, a 22, a 22, a 20. Entón, ten que estar funcionando perfectamente o Discord, Entón non sei que pasou aí, pero deixademe a pregunta aí. Mercedes, deixame a pregunta aí, Natalia, deixame a pregunta aquí, no chat. Porque a maioría da xente está escribindo no Discord, que está ben, entón deixademe aquí, se non vos vai no Discord, Vale, salta outra. Ola, eu teño unha nena de 3 anos e outra de 9. 8 anos a 31 de dezembro. Entendo que teria que solicitar unha comisión tipo 1, efectivamente. Porque esta persoa ten unha nena de 3 anos a 31 de decembro do 2020, entendo. Só me pon que esta tiña 8 anos a 30 e tal. Pero se ten unha de 3 anos agora, pois tiña 3 anos tamén a 31 de decembro ou 2 do 2020. Así que podes pedir da BAMA, podes pedir perfectamente unha comisión tipo 1. Nestas solicitudes non entra o cuidado de persoas maiores. Esperade, vou facer unha cousa que é ir marcando as contestadas para saber eu cales están para seguir mañá en Twitch. Ola, eu teño unha nena tal, Vale, nestas solicitudes non entra o cuidado de persoas maiores. Existe algo referido ao cuidado de persoas maiores? Os que vistes os que seguides no directo, non sei cantos sodes, pero os que seguides no directo, estou convencido de que sabedes a resposta a esta pregunta, non? Que é que sí que se pode pedir comisión de saúde por cuidado de familiar. Acabo de explicarlo agora no directo, vale? O sea que a resposta é sí. A miña pregunta vai na liña que apunta Teresa. Hai outras comisións de saúde pro docente? Pois o mesmo, sí que hai, acabo de explicalas. Así que, marcao. A miña mistura entre non sei quen e non sei canto. Estou en dúas listas. Unha escola de idiomas e outra secundaria. E quero saber ben como influe todo isto. E que acontece se hai vacantes para que me den a concilia aínda que me concedesen? Se non hai vacantes. A ver, se non hai vacantes... A ver, é que hai moita xente que confunde. Eu penso que aí está a confusión. Hai moita xente que confunde que che concedan unha comisión porque iso sae antes dos destinos. É dicir, antes de que saia o destino provisional, vos ides saber se vos concederon a comisión ou non vos la concederon. Pero é que vos concedan a comisión non significa nunca que vos vayan dar destino. Sobre todo se és interino e sustituto. Se és interino e sustituto, primeiro ten que haber vacantes nos centros que pides, que é o que lle vai pasar a esta rapaza. Se non hai vacante, non che van dar. E a maiores ten que haber tantas adxudicacións a interinos e sustitutos no CADP como posto teñades na lista. Así que unha cousa é que che concedan a comisión, que a de conciliación conceden ya a todo o mundo. É dicir, se tes un fillo e cumpres os requisitos de idade, vanche a conceder. E outra cousa é que che den destino en comisión. Son cousas diferentes. Espero explicarme ben. Imos a poñer a marquiña. A miña pregunta vai na liña que apunta Teresa. Hai outras comisións de saúde? Me uno a esta pregunta, pois xa respondín que sí que se pode pedir. Vale, conciliación razón de saúde. Por que doenzas se pode pedir? Se unha persoa está de baixa por doenzas leves, leva meses, pode pedila. A ver, digo o que dixen xa sempre. Podedes perfectamente pedir a comisión. Ninguén vos vai dicir por que doenzas se poden pedir. Para iso hai unha comisión que interpreta as doenzas e que vos vai dicir se vos la dan ou non. Entón, pedide a sempre. Pero, a ver, que unha persoa está de baixa por unha doenza meses, pois depende da doenza que sexa, pois podenche dar a comisión ou non. Unha cousa non implica a outra, para que me entendades. Pero non deixades de pedilas. Non vos custa nada pedila. E ou non xa o tedes. Ui, Cristina. A ver, Cristina. Mi madriña Cristina. Vamos a ver, tengo varias dudas. Entré las listas deste ano, non fixen oposición e traballei 5 meses. Vale. A dirección que teño na miña solicitud é distinta ao do meu padrón. A distancia entre ambas non está. A ver,
Nas de conciliación, o certificado de residencia, porque vos lo consultan. Nas de saúde, o enderezo que lle teñades comunicado en datos persoais á Consellería, non sei máis. Preferencias de provincias, entonces non lo cubro e a ver se me podes explicar lo de exclúas itinerantes, exclúas afíns. Xo expliquei no directo para volver a explicalo. Eso de exclúas itinerantes e exclúas afíns aparece vos cando ordenades as provincias. Debaixo das provincias aparece iso que comenta Cristina. Se excluídes as itinerantes e excluídes afíns, significa que cando se a aplicación non atopa destinos nas vosas peticións concretas, como que son as que víamos antes dos códigos, vai pasar a adjudicarvos por provincias se marcastes as provincias. Se as marcastes. Se marcastes esas provincias e marcastes o de exclues as itinerantes e exclues as afíns, pois lóxicamente na adjudicación por provincias non vos van dar ningunha vacante con afín nin itinerante porque excluístes. Iso é o que significa. En peticións hai límite de centros? Sí, hai un límite de centros para moi amplo, debe haber 300 ou unha cousa así. Pedid todo o rango de 20 e dúas localidades cercanas e ben comunicadas que están a 30 km de últimas, correcto? Correctísimo. Primeiro pediches todos os de 20, entendo, sí, todo o rango de 20, e despois unhas a 30 que están que puxeche despois das de 20, pois perfecto. Pedí todo por localidades excepto os centros dunha localidade que escollín para non incluir os que teñen nocturno. Non sei se me podrían mandar con unha comisión. Pedí todo por localidades excepto los centros. Para que se pediche por localidade estás pedindo os centros tamén da localidade. Non entendo ben, Cristina, o que estás dicindo aquí, porque se dis pedir todo por localidades excepto os centros dunha localidade, iso non é posible. Se pediche todo por localidade, pediche todos os centros. Entendo que son comisión tipo 2. Un fillo, enero, sí, porque tes 2 menores de 6, claramente. En datos alegados marquei copia do libro de familia, pero órgano procedimento ano, vale, isto xa expliquei tamén. Se nunca participaches na comisión de conciliación e vas a chegar a documentación por primeira vez, tens que marcar simplemente o tic da esquerda. Se xa entregaches a documentación algunha outra vez, Cristina, tes a posibilidade de indicarle á Consellería que xa entregaches a documentación para que che consulten. Vale? Como se xunta o arquivo PDF do libro de familia escaneado? Cristina, iso non me vou poñer a explicar, Vamos a ver, que sacas unha foto co móvil, pasas as fotos ao teu ordenador e subes o libro de familia escaneado. Ou basta unha copistería que te escanee, non sei. En comprobación de datos con consentimento expreso marco DNI e certificado de residencia solo, non? Se non tes ningunha das outras cousas que che poden consultar, se non tes eses requisitos, non os marques, claro. O DNI e certificado de residencia si deixo marcado, que xa aparece marcado, se non me equivoco. E se non aparece, marcao. El CADP que se anuncia aún non é el que tendría que participar, non? Do CADP non está anunciado nada. O que está anunciado do CADP é o prazo de renuncia ao CADP. Así que se queres traballar no que ven, iso non fagades. Menudo rollo acabo de soltar. Bueno, hai cosas peores, muller. Andrés Sánchez. Yo quiero pedir la conciliación por hijo menor de 4. Vale? Entendo que é o tipo 1, sí. Teño afíns tamén postas, vale? Podo pedir preferencia por centro ou ten que ser por provincia? Andrés Sánchez, por favor, espero que vexas que esteas vendo isto ou que o vexas antes de que peche o prazo. Se queres pedir só centros, non marques as provincias, porque se marcas a provincia estás pedindo toda a provincia inteira e la vas a cagar, para que me entendas. Podo excluir a ciertos centros de las afines ou tengo que completarlo con el CADP, mi madriña. Andrés, preguntas unha cousa moi rara. Podo excluir xa certos centros das afins? A ver, as afins podes pedilas ou non pedilas. E se as pides, despois en cada petición, que iso non o dixen antes, penso, é importante. Se marcades afins na pestana de datos persoais, onde aparecían todas as afins, onde eu escollín castelán e todo iso, despois, cando facedes unha petición, aí, bueno, sí que o fixen coa demeira, aí ides ter que indicar tamén que queredes o código de centro ou localidade que esteades pedindo, ides tamén que marcar que o queredes ou non con afín. E se queredes con afín, facede clic en afín. E lembrade que as afíns non tedes que duplicalas. Pedindo unha vacante con afín xa estades pedindo automáticamente ese mesmo centro sen afín. Que non pasa o mesmo coas bilingües. Nas bilingües, se pides unha vacante bilingüe, non estás pedindo non bilingüe. Igual que se pides unha non bilingüe, non estás pedindo bilingüe. Vale, teríades que facer doble petición no caso das bilingües.
xa me perdín. Vamos a ver, esta de Cristina voulle poñer solo aquí arriba. Bueno, xa me puxo abaixo, moi ben. Vale, este xa contestei. Verónica, hola, eu teño varias dúbidas. Estou de permiso por maternidade. Estou de permiso por maternidade, son interina. Se solicito comisión por conciliación e madán, cando me teña que incorporar sería o mes de decembro. Podría solicitar a reducción de xornada de permiso sen soldo. Claro, non están reñidas as comisións cos permisos, o sea, cedes os mesmos permisos igual. Consolidei en listas de secundaria e FP. Deixádeme marcar aquí. Consolidei en listas de secundaria e FP. Unha vez engada a miña lista de centros para secundaria, quedaréme guardados para a solicitude de FP. Non o sei. Iso vale ter que mirar ti cando entres na aplicación. Dígocho porque ainda hoxe veo unha rapaza e non lle guardou as peticións do ano pasado. E a min tamén pasado algunha vez. Non sei por que extraño fenómeno. Hai veces que non che guarda as peticións e veces que sí. Pero aí que dis dun corpo para outro vexo difícil, pero todo pode ser na consellería. Pero xa che digo, sábelo entrando na aplicación, non ten máis ciencia. Algún problema por ter no listado de FP os centros de secundaria onde non se imparte FP. Iso tamén, se hai erros nas peticións, pómbolo á aplicación, parecemos un asterisco aí e non hai maneira de validar, así que tampouco vos preocupades por iso, xo ides ver na aplicación. Vale. Celtia, Mima, como estabas preguntando, Celtia, por que non poñer na comisión de conciliación todos os centros aos que estarías disposta a traballar para conciliar? Celtia, pois non se queres. É que é o que tens que facer. O sea, poñer todos os centros, Celtia, nos que estarías disposta a traballar para conciliar. Que non te... Xa te respondes ti mesma. Non entendo a recomendación de poñer menos centros na conciliación que no CADP. Home, Celtia, mira. Se ti pos todos os centros de Galicia na comisión, vale, é probable que che dean nalgún centro, non? Porque estás pedindo todo Galicia. E imagínate que as de Lugo e che dan en Verín. Que conciliación é esa? Outra cousa é que ti queiras empregar a comisión porque pensas que che dá máis posibilidades de que che den unha vacante e non che importa pa onde ir. Pero supónse que estás pedindo a comisión porque terás nenos pequenos e queres estar con eles. Entón, non entendo a recomendación de poñer menos centros na concilia que no CADP. É que no CADP é onde deberías poñer, por exemplo, Verín, se és de Lugo. Se o queres poñer, porque o que queres é traballar. Por que poñer Verín no CADP e non na comisión? Porque se cho dan no CADP, Verín, podes polo menos permutar para intentar quedarte un pouco máis cerca. Entón, por iso é o motivo polo que na conciliación se recomenda pedir os centros que realmente che permitan conciliar, que é o que diste ao principio. Todos os centros nos que estarías disposta a traballar para conciliar. Pero eu non creo que sendo de Lugo esteas disposta a conciliar en Verín. Entón, por iso non é recomendable pedir todos os centros. Hai que pedir os centros nos que podes conciliar, que non van ser 200, digo eu, non sei. No CADP tense que incluir todos os centros de Galicia. No CADP é recomendable, bueno, todos nos vas poder incluir, pero é recomendable facer bastantes peticións. Porque che poden dar por CADP, en vez de, se non hai vacante por comisión, poden che dar por CADP. Entón, canto máis ordenados os teñas en función dos sitios aos que queres ir, pois mellor para ti. Sabes a finais de xullo e a vez se te asinaron centro por concilio por CADP? Sí. Cando sabe CADP a provisional, vas ver aí se che adxudicaron por modalidade ordinaria, che vai poñer, ou por modalidade comisión de servizos. Que ganas deste directo? Alégrome. Cristina, hai que suscribirse para velo. Non hai que suscribirse para velo, pero a vos non vos custa nada darlle aí ao botón de me gusta se vos gusta o directo, se non vos gusta, pois dadelle non me gusta. E tampouco vos custa nada darlle un botón vermello que é gratis aquí, que pon suscribirse. E a mí faime ilusión. Entón, non vos pido moita cousa, non?
Entón, se te queres suscribir, suscríbete, senón a canle está aberta para todo o mundo, ainda que non estea suscrito. De feito, nas miñas estatísticas ponme que o 60 e pico % da xente que ve os meus vídeos non está suscrita. Tampouco pasa nada. Preguntaba por aquí Elena. Elena, non sei se xa conseguiches publicar no Discord, non sei. Elena, podes explicar o proceso para permutar? Elena, hoxe non é o directo de permutar. Se queres, deixa, é que non sei se podes escribir no Discord, Elena. Penso que ti debes, porque ti non és Natalia. Entón, Elena, se podes escribir no Discord, a ver, se tedes preguntas, se queredes que vos responda preguntas que non teñen que ver co directo de hoxe, podedes deixarmas aquí, nesta canle de aquí, de onde pon Twitch TV, debaixo pon preguntas. Aquí vedes que me deixa a xente, esta responderei na mañá tamén, no directo de mañá, de Twitch. Mañá vou facer un directo en Twitch e responderei isto. Entón podedes deixarme aquí preguntas doutros temas que non sexan o de hoxe. E contéstovelas en Twitch sin ningún problema. Twitch, xa sabedes, onde faigo directos habitualmente, contesto o que queirades. Natalia, que é que non podía no Discord. Por un lado, se me podían dar unha comisión de salud de un familiar sin grado de discapacidade. Xa o dixen antes, Natalia, doado non é, porque é requisito ter un grado de discapacidade do 65% ou máis. Entón, non deixes de presentar a comisión, pero tes ese hándicap. Eu sei de xente que lle concederon hai tempo xa, non coa nova orde, pero hai tempo concedíanas aínda que non chegases a ese porcentaxe. Entón só te podo dicir que a presentes, pero que teñas en conta que un dos requisitos telo aí no aire, vale? Onde vou? Vale. Cristina, no anexo que hai que cubrir hai que poñer o nome do interino ou o nome do familiar con incapacidade. No anexo 2, o anexo 2 é unha autorización no que o familiar che autoriza para que consulten os teus datos. Entón tens que poñer os datos do familiar. Cristina, vouche poñer aquí chumba. Miriam, como se sabe se che concederon un dos centros solicitados na comisión de conciliación? A ver, vou vos ensinar. Vamos a ver. Acabo antes. Sinto, voulle facer un pouco de publicidade a este sindicato, vale? Para que aquí sei onde están as cousas. Mirade, onde vedes se vos dan a comisión ou non é na adxudicación do CADP, vale? A adxudicación do CADP en secundaria, supoño que será de secundaria a maioría, entón é o 31 de xullo normalmente. E aquí tedes a adxudicación provisional, vale? Nesta adxudicación provisional vedes que en modalidade, aquí, aparece xente, comisión de servizos, de Arzón, comisión familiar, tal. Pois estas persoas concederonlles unha comisión e, ademais de concederlle a comisión, deronlles destino. Moitas grazas, Carlos Viñamor, por suscribirte. Vale. E aquí onde o vedes, na adxudicación do CADP. Vale. Volvo para aquí. Como miden os kilómetros do enderezo ao centro entre concellos? A ver se vou meter... A ver, tampouco se xedes tan daquela maneira, é dicir, se pos un a 21 km que non meteres do 20, pois aí non te van comer, non che van dicir nada. Se algo máis descarado, pois igual sí, pero por 1 km non che van dicir nada. E como miden os kilómetros? Eu penso que igual que se colles ti Google Maps miras, tampouco creo que teñan nada. Mirarán se ven algo moi raro, tampouco, non sei. Non creo que a aplicación detecte a kilometraxe. É iso, o sea, non creo que teñas problema porque te pases por 1 km ou te quedes corta. Natalia, a outra xa che contestei, verdad, Natalia? Sí. Por outro lado, se vou pedir centros nun radio de uns 20 km ou algo máis, non marco ninguna provincia. Se só queres, Natalia, se só queres pedir eses centros dos 20 km, non marques ninguna provincia, porque se marcas unha desas provincias, estás pedindo a provincia inteira. Miguel CC, moitas grazas tamén por suscribirte. Sigo. Miguel CC, que é con quen vou agora, precisamente, que se acaba de suscribir.
Moitas grazas. Pablo, se pides unha comisión de saúde por discapacidade do docente, hai que presentar a meios do certificado un informe médico, sí. O informe, se rebobinas un pouco directo, verás que na propia aplicación che piden informes médicos actualizados. E, de feito, o do grau de discapacidade é o que non é requisito indispensable cando é discapacidade do propio docente, cando é saúde do propio docente. Vale? Miguel, listo. É imposible que as conteste todos hoxe, me parece. A ver, a miña dúbida é a seguinte. Se o ano pasado che concederon unha comisión por saúde dun familiar, tes que de novo presentar toda a documentación ou só os informes médicos actualizados. Chefa, podes autorizar a consulta dos datos que presentaches o ano pasado, excepto o informe médico. O informe médico ten que ser actualizado. Vale? E ademais, entrega tamén o anexo 2, por se acaso, o anexo 2. Penso que nada máis, non? A miña dúbida é a seguinte: se o ano pasado che concederon unha comisión de saúde por familiar, tens que de novo presentar toda a documentación, ou só... É o que dicía antes, chefa, a ver, se a presentaste o ano pasado, podes autorizar que che consulten, entón xa van ter os teus datos. Entrega os informes médicos actualizados, que é obrigatorio cada ano, e máis o anexo 2. Eu non entregaría nada máis. E se tedes dúbidas, pois entregade todo outra vez, que tampouco pasa nada, porque teñen os vosos documentos duplicados. Salia, estou tratando de utilizar a aplicación Centros Educativos, pero ou non a estou a utilizar correctamente ou non me collo ben a localización. Pome todos os centros. Hai que collerlle aí un tranganillo a aplicación, Salia? Mira, eu explico algunha cousa desa aplicación, mira. Salia refírese á aplicación que mencionei antes para ordenar os centros, que realmente é unha maravilla a aplicación. Esta de aquí está na miña página web, profesoradogalicia.com, aquí onde di Centros Galicia. O primeiro que tens que saber é que se ti funciona un pouco ao revés do meu cerebro, digamos. Se eu quero que a aplicación me mostre só IES, institutos de secundaria, teño que borrar todo o resto. Vale? Entón, se só quero que me mostre centros da provincia de Lugo, teño que borrar o resto. E aquí, se quero que me ordene por tempo, desde o meu domicilio, pois teño que marcar tempo. Vale, funciona así un pouco daquela maneira. Entón, o que tens que facer é, aquí en cambiar a localización, pois poñer o teu enderezo, vale, eu máis ou menos sitúo por aquí, faz clic, aí, bueno, non, tanto non, aí, Lugo. Pechas isto, aplicas os filtros, e xa me dá todos os IES de Lugo en función de onde marquei eu aí. Despois, no teléfono móvil xa automáticamente vos recoñece a localización, claro, é un pouco máis fácil no móvil. Pero a mí vedes que me funciona perfectamente, é dicir, eu vivo no sur de Lugo e este é o centro de ensino que máis cerca me queda. Este tamén me queda cerca, tan cerca como a este. Pero bueno, pois se lle das por distancia... non, é por distancia, como che se ordena ben, é por distancia, non por tempo. Por distancia, porque a min o Sanxillao efectivamente queda máis cerca, despois este, despois sí. É por distancia, non por tempo. Xoan Montes, Leiras Pulpeiro... Vale, entón a min funciona perfectamente, non ten por que funcionarvos mal a vos. Vale, Salia, listo. Hai un número máximo de anos para pedir unha comisión de saúde por familiar. Se non lembro mal, son 3 anos. 3 anos por regra xeral, pero hai casos nos que efectivamente si chas conceden máis aló deses 3 anos. O que pasa que a partir dos 3 anos son máis estrictos, para que me entendas, chefa. Pero sí que hai casos nos que se conceden máis de 3 anos, Miriam, entendo que no das provincias non debemos poñer nada, polo que dixeches no directo. A ver, iso é decisión vosa, o de que poñer, eu só vos, o de poñer provincias ou non. Eu só vos explico o que conleva pedir provincias, que é pedir todos os centros e localidades das provincias que ordenades. Que implicacións ten iso? Que se ti estás pedindo unha concilia por un neno que acabas de ter, que se supón que pides a concilia pois para estar cerca del, para coidalo, para pasar máis tempo con el, pois non ten moito sentido seguramente
que ordenes as provincias. Porque que sentido ten que eu sexa de Lugo e que poña a provincia de Lugo? Porque me poden dar en calquera sitio esa provincia. Ou que sentido ten que sexa de Santiago e poña a provincia da Coruña? Porque me poden dar, mira tío que me poden dar, calquera centro de Coruña. Entón, é a miña recomendación. Cada un, ti podes acabar este directo e dicir, pois que lle den por saco a Pablo que non me gustou o que dixo, vou poñer todas as provincias. Pois pon todas as provincias. Estás pedindo todo Galicia, se pos todas as provincias. E ti tens que pensar se che gustaría irte para calquera sitio de Galicia ou realmente queres conciliar. Grazas, Javier Maceiras, por suscribirte. Que queres... que lle das máis importancia a traballar e crees que con unha comisión pois podes ter máis facilidades? Sí, pode ser. Pero nese caso, pois pide no CADP. No CADP pide todo. Pides todo no CADP, polo menos se che dan no CADP, pois podes permutar. Se che dan no CADP, para que me entendades. Que se vos dan por comisión non podedes permutar unha comisión, Entón xa digo, por que eu vos diga isto, vos poñedo o que queirades, eu explico vos o que hai. Que pasa se non pides todos os de menos de 20 km e se pides algún a máis de 20? Pois que non che van dar a comisión, Paco. O requisito da comisión é, se pides centros que estean a máis de 20 km, obrigatoriamente tes que poñer todos os que estean no radio dos 20 km, excepto os que son de petición voluntaria, centros penitenciarios, todo isto que xa sabedes, que xa vimos antes. É iso. Poderíame conceder unha comisión de saúde por familiar sen ter neste momento certificado de invalidez, pero con informe médico que indica unha situación de saúde moi complexa con diversas... No caso non podería terse en conta para as comisións por causas sobre vida. Vamos a ver. Vea, non sei... Deixame ler outra vez. Poderíame conceder unha comisión de saúde por familiar sen ter neste momento un certificado de invalidez, pero cun informe médico que acredita unha situación de saúde moi complexa con diversas patologías, mobilidade reducida, de axuda a terceiros para a vida diaria. A ver, non deixes de pedila, vale? Certo é que por un familiar ou se non ten a discapacidade do 65%, pois bueno, xa tes aí un problema. Pero non deixes de pedila porque as conceden igual ás veces. Son máis estritos, pero... pois dis, no caso de non se me conceder, podería terse en conta para as comisións por causa sobre vida. Pero, a ver, as comisións por causa sobre vida hai un prazo despois para pedir comisións de saúde por causa sobre vida, pero ten que haber unha causa sobre vida. É que igual non sei se entendes ben o de causa sobre vida. O sea, a causa sobre vida é que pasase algo despois que non tiñas agora. O sea, non sei se o entendes así ou como entendes isto da causa sobre vida a ti. Sabes, as causas sobre vida é cando entre a adxudicación da comisión ou máis ben, entre a negación da comisión e o novo prazo por causas sobrevidas, pois houve algunha circunstancia nova, como que conseguiche o certificado de discapacidade do 65% ou unha cousa así nova. No informe... Cantos me quedan? Que va, non acabo hoxe nin de broma. Van ser as 11, a última, vale? En caso, e despois explícovos, non vos vaiades, explícovos como vou resolver o resto, vale? No informe médico só é necesario poñer un ou podemos poñer varios. Aparte, como poñemos código de localidade en vez de centro. Non atopo os códigos de localidade. Rivka, no informe médico só é necesario poñer un ou podemos poñer varios, non sei a que te refires. Se te refires a poñer varios familiares, pon un o que sexa máis favorable. Nunca vi un informe con dous familiares. Pon un e o que sexa máis favorable a que che concedan a comisión. E despois, isto que dice aquí dos códigos de localidade, iso está, se ides aquí, iso non vos lo ensinei antes no directo, pero ensinei agora, en anexos, aquí, na páxina do CADP, onde cubrides a comisión, en anexos, tedes aquí, pois eu que sei, centros e localidades de secundaria. Aquí tedes o código do centro, vale? E aquí o código de localidade. Vale, como vedes, por exemplo, estes son todos iguais, 200, porque son todos en Arteixo.
Vale, entón os códigos de localidade están aquí. Na aplicación esta da que vos falei penso que non ten códigos de localidade, ten os dos centros, porque che ordena os centros. Vale, esta, lista. Vale. As preguntas que me quedaron sen contestar hoxe, porque sinceramente non dou máis xa, levo 1 hora e media, estou un pouco cansado, xa me doi hasta o pescozo. Entón, se queredes deixar máis preguntas, podedes facelo sen problema, vale? Deixad aquí as preguntas que queirades. Mañá, en Twitch, non podo dicir a que hora, porque nunca sei a que hora me podo conectar a Twitch, pero mañá en Twitch contesto todas as preguntas que faltan. Non vos vedes que vou facer o sorteo do libro tamén. Como acceder a Twitch? Pulsades aquí en redes sociais, aquí pulsades en síguenos, pulsades en sí, e esta é a miña canle de Twitch, vale? Aquí vai vos aparecer a vos seguir ou o que sexa, seguídesme para que vos notifique, sobre todo, instalade no móvil. O máis fácil é instalar a aplicación Twitch no móvil, que se escribe así, TWITCH, instaládela, buscades o meu nome e dadeslle a seguir e así vai vos notificar os directos, porque é que non sei a que hora, nunca aviso dos directos de Twitch, sempre é cando cadra. Entón, nada, vou facer o sorteo, a ver se me funciona o bot, porque como vistes durante o directo non funcionou. Entón, nada, os que queirades participar no libro, no sorteo do libro, vou mover isto por aquí, os que queirades participar no sorteo do libro, pois poñede no chat unha palabra que vai ser no chat de YouTube, desta vez sí, vale? Poñede en minúsculas a palabra, imoslle facer unha homenaxe, poñede Liliana. Os que queirades participar no sorteo do libro, vale? Poñede no chat Liliana, no chat de YouTube, vale? Este libro é o que vou sortear, vale? Leva unha actividade unida a él, nada, que non leve, se quere contactar ca autora, pois paso vos eu a referencia, vale? E nada, iso, douvos uns minutos para que poñades aí a palabra Liliana no chat. Sei que queda alguén por aí, porque igual me sorprendo e estou aquí falando eu só para ninguén. Bueno, non, alguén queda. Deixádeme ver por aquí se está funcionando o... Vale, sí que está funcionando, Sí que está funcionando, nada, poñede por aí Liliana. Eu xa vos digo, mañá vémonos en Twitch e sigo vos contestando todo isto, vale? Dou-vos un pouquiño de tempo. Vale, xa vexo que estabades por aí en silencio, pero que estaba xente, que xa estaba asustado de que estaba eu aquí falando para ninguén, que nunca me pasou, pero podería ser algunha vez, non? Que me quede aquí só eu cas miñas cousas. Vale, alguén máis que queira participar, vou deixar un pouquiño máis, porque aquí xa sabedes que vai a cousa, non é como en Twitch, que vai moito máis fluido. Entón, aquí vou deixar un pouquiño máis de tempo. Aproveitade, porque está participando pouquiña xente, o sea que hoxe alguén lle vai tocar desas pouquiñas persoas que estás participando. Bueno, penso que non participa ninguén máis, así que voulle dar xa o sorteo. Vale, xa hai gañadora que vai aparecer agora no chat, se todo funciona ben. Se non, enseño vola aquí na pantalla, pero supoño que o Nightbot polo menos non funciona. Aí está, Lucía Viña. Vale, Lucía, envíame unha mensaxe electrónica a pablo@profesoradogalicia.com, vale? E lembrade, deixadelle un me gusta a este vídeo, suscribídevos, seguídeme en Twitch e todo iso que din a xente, os youtubers e estas cousas. Nada, despídome, espero vervos, como digo, en Twitch. O próximo directo que farei aquí en YouTube, xa sabedes, YouTube directos grandes, temáticos, como a este.
O próximo aquí será o do CADP, que vai ter unha particularidade que non vos vou desvelar de momento, pero vai ser un pouco particular ese directo polas circunstancias. Eu non podo participar no CADP, pero algo inventarei. Entón nada, vémonos aquí en YouTube no seguinte directo. Esta fin de semana haberá vídeo en YouTube. E tamén vos digo, os que vos quedastes ata o final e me estades aí dando as grazas, que xa sabedes que non me gusta, pero dígovos o motivo de facer un directo un día como hoxe, que é moi raro en min, porque normalmente sei o fin de semana, pero este veume moi ben facelo un mércores, primeiro porque as comisións empezou o prazo o luns, se fai o directo o sábado, pois xa habría moita xente pois que non lle gustaría que o directo fose tan tarde, e despois esta fin de semana é o meu cumpleanos, entón cumpro unha cifra moi mala, entón prefiro apagar o teléfono o venres e volvelo a encender o luns, e como que non pasou o meu cumpleanos. Entón, nada, vémonos no seguinte vídeo.